Hai unha frase do señor Hernández que a min non me molesta, pero tamén me gusta moito, pero que obedece a unha mentira, clarísimamente. Primeiro, que este grupo non somos artificieros, eu non traballei na miña vida con explosivos, e non queremos dinamitar ninguna administración pública. Teremos, por menos, dereito a ter unha estructura de Estado ou un entramado de Estado diferente ao que ten o Partido Popular, por menos a defender unha organización administrativa diferente. Supoño que ese dereito democráticamente se nos dará, porque non lle nego nunca ao Partido Popular o dereito a defender o que considere axeitado ou que considere necesario, sin calificalos de dinamiteiros, sin de querer volar por os aires non sei que cousa. Aquí, os deputados e as deputadas do Bloque Nacionalista Galego vimos a traballar mentre existe esta administración. E mire, non nos poñemos de perfil. No pasatempo de tantos quen está de perfil é a Xunta. No Parque de Guillermo da Costa da Morte, ante o día de onte, alcaldes do Partido Popular, do PSOE e do BNG, quen estaba de perfil era a Xunta. No tema das canceiras, quen está de perfil é a Xunta. No tema dos consorcios de bombeiros e das unidades de intervención rápida, quen está de perfil é a Xunta. Esta administración nunca está de perfil, xa máis. E digolle máis, o diñeiro que mandamos aos concellos e para que os concellos tampouco teñan que estar de perfil diante das exixencias que lle fan as outras administracións para que non lle dan ningún euro. Porque esta administración é a única que a través do Post-Plus decidiu tomar o touro por os cornos e falar de financiamento local. Estamos financiando aos concellos en cantidades grandes, as que podemos. Por lo tanto, non nos digan ou non nos acusen de poñernos de perfil porque é unha mentira. E aí están os resultados da xestión desta etapa de goberno e da anterior etapa de goberno. Veremos quen xestiona máis e quen planifica máis desde o goberno desta administración pública. Porque non nos equivoquemos, unha cosa son as palabras e outras son os feitos. Mire, xa para rematar, vou rematar con outra cifra. Creo que era, podemos consultar, creo que era Tomás Moore, que decía que a hipocresía moitas veces é como os cruceiros, que señalan cal é o camiño pero que eles nunca se moven do sitio. Esta administración está señalando o camiño. Fala vostede que outras administracións que non siguen ese camiño o sigan. Os concellos acabarán a